A min o que me gusta é contar historias, gústame tamén cantar algunha, e nada, que me chamo Charopita, por dicirvos como me chamo. Así todo xunto, En cáscara de noz viaxa un corazón buscando unha compañía porque hai sitio para dos. En cáscara de noz viaxa un corazón buscando unha compañía porque hai sitio para dos. E chegou a unha montaña onde vivía un gran dragón e deixou que o queimase co lume unha canción. Foi tan grande a ferida do lume daquel dragón que marchou as agachadas afogado pola dor. E voan, voan, voan á esquerda e á dereita e puxan, puxan, puxan arriba, abaixo, arriba, volta e reviravolta. Viaxe algún soño na herba que se rega con auga de promesas e unha bruxa no arco da vella alumando magias coa néboa. No país do vento nada, nada, nada queda quieto. E María de Madeira estaba tan entusiasmada co país do vento que sacaba o seu caderno, o seu lápiz e apuntaba cousiñas sobre os ventos.